que va a permitir conectar directamente a cidades de Vigo e Porto mediante un tren directo que permite que non sexa necesario ter que reservar dous billetes e que non sexa necesario cambiar na fronteira e, polo tanto, vai supor un aforro moi importante de tempo. Estamos a falar de que poderemos chegar de Vigo a Porto en 2 horas e co obxectivo que no ano 2015-2016 poidamos facer ese percorrido en 1 hora e media, polo tanto, millorar as comunicacións na Euroregión.